Pasadas as 11 da noite, o 112 recibía o aviso dun incendio nun taller da Pobra. Ata o lugar desplazáronse dotacións dos parques de bombeiros de Ribeira e de Boiro, así como efectivos da Policía Local e de Protección Civil da Pobra. A súa chegada ao lugar, situado na céntrica Rúa Gaboteira, comprobaron que o propietario do negocio estaba no interior tentando apagar o lume. Presentaba síntomas de intoxicación por inhalación de fume, polo que foi trasladado en ambulancia ao Hospital do Barbanza. Tamén foi preciso desaloxar os veciños das vivendas próximas. A rápida intervención dos equipos de emerxencia evitou danos persoais, aínda que as lapas sí causaron cuantiosas perdas no taller, tanto na maquinaria como nos vehículos que se atopaban no interior. Sobre as 11:20 da noite, máis ou menos, foi cando tivemos o aviso 112 de que estaba ardendo un taller na Pobra, na Rúa Gaboteira. Desplazouse unha dotación de bombeiros de Boiro e outra de Ribeira tamén ata o lugar. Ao chegar ali, comprobamos que estaba ardendo o interior dun taller de reparación de vehículos. O lume estaba na parte de atrás do taller. Restaron afectados dous vehículos polo calor que se produxo dentro e tamén depois polo fume o resto de vehículos que había dentro. Non houve que lamentar danos persoais, e o traballo consistiu máis ou menos durante unha hora e 10, en apagar o incendio e ventilar a zona. O operativo deuse por finalizado preto da 1 da madrugada, tras refrixerar e ventilar o local, garantindo as condicións de seguridade para que os veciños puideran volver aos seus domicilios.